Leva ni máis ni menos que 56 anos vendendo castañas polas rúas picheleiras. Manolo era tan só un neno cando comezou a axudar o seu pai a vender castañas e con tan só 14 anos xa tiña o seu propio lugar en Portafaxeira, onde hoxe, máis de 50 anos despois, segue vendendo castañas a veciños e tamén a visitantes. Esta é a crónica dunha vida dedicada ás castañas que podemos reconstruir grazas aos compañeiros de documentación da Televisión de Galicia. A paisaxe de Compostela non se debuxa sen a súa imaxe, porque Antonio é historia viva da cidade. Leva máis de medio século viaxando sen moverse, detido no mesmo punto, máis avanzando co tempo, co frío e coa vida. Non precisa mirar atrás, a memoria vai con el, metida entre o fume e o ferro quente do seu carriño. Dependes moito de como vai a temporada, como van as ventas, pero bueno, ao final, pois sí, dá para vivir. Este percorrido fago desde sempre, desde rapaz. É o mesmo, Concheiros, Portafaxeira, Concheiros. Agora, isto antes facíase á man, empuxando o carrito. Sí que é duro. O meu simple feito de levar esta máquina, ahora que vai cargada, que leva bastantes kilos de mercancía, de castañas, de carbón. Ahora, desde fai xa bastantes anos, aproveitando que eu sou un electricista, aparte disto, pois consigo acoplarlle motor, entonces non teño que empuxar por el. Co cual, cando vas para baixo, moi ben, pero cando vas para arriba, millor, pero non hai que empuxar. Sí, 6 eurinhos, Laura. Gracias. Gracias a usted, te lo guiño. A ver, empecé con 13 anos porque isto era do meu pai. Meu pai estaba aí arriba no Toral e viña con el daquela. E con 14 xa viñen eu solo para aquí. A esa edade, pois xa, non sei, tiña que decidir entre estudiar e traballar. E como a situación pois era outra que non é agora, pois tiña que axudar a meus pais. E para salir para adiante, o estar ao aire libre. Iso gustame, os sitios fechados non me gustan, non. Será a costumbre de estar sempre así na rúa. Claro que é duro. Despois aguantar todo o día ali de pé. Sobre todo cando chove, pois mira. Pero bueno, últimamente acerto bastante millor porque teño o meu amigo do Cobo, profesor do Cobo da universidade que me asesora no tempo. Entón xa el me dice: Manolo, se non vayas porque vai estar chovendo toda a tarde. E outras veces ao revés, igual está chovendo moito e me dice: Manolo, mira, a partir das 4 ou das 5 non chove. Entón veño igual, claro, porque entón é cando se vende. As dois cogidas, verás que buenas están. Vale, gracias. Os nenos son nenos, e os maiores deberíamos de ser como a eles. Son, non sei, para min é algo especial. Manolo, tal, Manolo, ele saludar a Manolo, gustalle tanto como as castañas ou como os helados, cando ven helados. Entón, o trato con eles, eso é algo especial para min. Ese trato, eso é especial. E foron medrando, así non o tendo igual.